E seguimos a falar do mundo da empresa, neste caso dun negocio familiar fundado en Monforte de Lemos nos anos 50. É un bo exemplo de como poden convivir a experiencia das primeiras xeracións coa aplicación das novas tecnoloxías que chega da man dos sucesores máis novos. Isto fundouse no ano 52 e meu pai, eu nací no 49, o sea que tiña 3 anos cando eu nací entre as bicicletas. Empezou a traballar o meu pai, eu aos 16 anos morreu a miña nai, e tuve que incorporar ao traballo, deixei os estudios, tuve que poñerme a traballar, e desde esas levo funcionando. Primeiramente vendíamos solo a través do taller, aquí a nosos clientes da zona. Despois o meu fillo decidiu facer unha página web, era unha aposta grande, eu acórdome moi ben das cousas que lle dixe, quanto me vai costar este invento teu? E díxome, pouco, non te preocupes que vai costar pouco. Cando nos empezamos isto vendíanse 10, 15 bicicletas ao ano, hoxe estamos alrededor das 600. Vendemos bicicletas a través da web a toda España, depois vendemos a Portugal, a Grecia, a Cidade del Cabo, foi o máis lexos que mandamos. Guillermo Hijos, o que é o hijo de Guillermo, ten outra empresa asociada en Santiago que se chama Turanray, que se dedica a mandar bicicletas para facer o camiño de Santiago. Agora estamos máis centrados no que é a bicicleta de alquiler. Estamos distribuindo a nivel nacional o mellor aparcamiento de bicicletas que se conoce hasta este momento. En estes aparcamientos son completamente seguros, son antivandálicos, teñen unha autonomía propia, quítanlle fotografía a bicicleta ao entrar, quítanlle a bicicleta fotografía ao salir. A gran ventaxa dela é que pode ter no mismo biglú bicicletas de alquiler ou bicicletas de garda. Queremos seguir avanzando. Apostamos moi duro por a bicicleta pública, creemos que é o futuro das cidades, pequenas e medianas, e hasta as grandes. Eu creo que é o máis importante hoxe, que a xente non teña traballo para poder vivir, ter unha vida normal como viña sendo. Cambiará algún día, non? Cervantes está quedando sin xanta, a verdade é esa, que a población vai a menos. Vai a menos, entonces, claro, era conveniente que poder renovar un pouco. E iso. É que non nos fagan o parque, que non queremos o parque ali. Entón me puxeron los zancos. Pero me parece muy bien. Yo es la primera vez que vengo al balneario, y pedí para 3 y me mandaron para esto. Y me gustó, va a ser el primero. Vai mellor que xa fai anos, Sarria está mellor que fai anos. E agora, como se suele dicir, había moita... que se facían moitas casas, pisos, pero ahora calmaron un pouco con algo de crisis que hai. Estamos ao camiño de Santiago, neste caso da man de Kilómetro Cero a Compostela. Un grupo de compañeiros de profesión, xornalistas e directores de medios de comunicación galegos percorreron un treito do camiño primitivo e a ruta cardiosaudable do Río Rato. A andaina rematou cun xantar nas casetas do Polvo en Lugo.
Directores de varios medios de comunicación de toda Galicia chegáronse a Lugo, o Pazo de San Marcos, para participar no programa da Deputación Kilómetro Cero a Compostela. O grupo, que se desprazou no autobús do Kilómetro Cero ata o barrio de Achanca, fixo un percorrido a pé por un treito do camiño primitivo. Rúa San Pedro, a Plaza Maior, volves a ir por diante da catedral. A Deputación de Lugo recuperase estas zonas non só está ben para as zonas recuperadas e para as aldeas e os veciños desas zonas, sino que é un ben para toda Galicia. A crise aquí vai con un pouquiño de retraso, polo cal calquer medida paliativa sexa benvida. Creo que a iniciativa da Deputación de Lugo complementa ben o que se poida facer, lóxicamente, desde a Xunta, e nese senso pareceme unha iniciativa innovadora, curiosa. Unha das cousas que se comentaba no grupo cando estábamos no autobús e paseando pola zona era que existe outro Lugo fora das murallas. O Museo Provincial de Lugo acolle unha exposición de xoias tradicionais que lles amosamos como a despedida. A mostra poden visitala de balde calquera día da semana ata finais de ano. Un luxo de imaxes. Voltamos a vindeira semana. Grazas por nos acompañar.